A presentar o que estamos a facer agora na Galiza, así que vou aproveitalo. Eu formo parte da Asociación Avante, unha asociación feminista anticapitalista galega. Empecei no activismo fai relativamente pouco tempo, mais estou tamén traballando na academia. Entón, bueno, ao final, coñecendo xente, falando, chegamos á conclusión durante a pandemia do COVID de que estábamos soísimas. Comenzamos o que chamamos a Rede Galega de Estudos Queer. Un espazo que intenta difuminar os límites entre a academia e o activismo para abordar temáticas LGBT galegas. Temos un montón de perfís moi diferentes, forma parte xente moi interesante, de verdade, é todo un orgullo formar parte dese proxecto grupal. Bueno, recomendo vos que se vos apetece lle botedes un ollo ao proxecto porque, bueno, a min gostame moito, máis estou metida, polo tanto, non conta de todo. Nada, procedo a presentar a Carlos. Carlos Callón nace en 1978 en Santa Uxía de Ribeira. É licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa e actualmente profesor de Xeografía e Historia no Instituto que ten a Embaixada Española en Lisboa. Foi concelleiro do BNG e membro do Consello Asesor de RTVG entre o 97 e o 2002. Ocupou varias responsabilidades na Mesa pola Normalización Lingüística que preside desde ese mesmo ano. Do mesmo xeito que a Fundación Vía Galego e a Fundación Estatal Diversa Linguae desde 2006 e 2008, respectivamente. Membro do Grupo Galabra da USC e do Consello de Redacción de Longalingua, colaborou tamén nos primeiros pasos da Biblioteca Virtual Galega da Universidade da Coruña. É autor de diversos traballos centrados na sociolingüística e os estudos literarios, como galego-calantes e galego-falantes, en castelán non hai problema, ou como defender os teus dereitos lingüísticos, polo que obtivo o premio Rede Libro de Ensaio en 2011. Ademais, Carlos converteuse nun referente para o colectivo LGBT galego tanto a través da súa implicación nas rúas como do seu traballo académico, inaugurándose en 1999 neste eido cun artigo titulado A homosexualidade da man da cultura literaria. No ano 2011, gana tamén o premio Vicente Risco de Ensaio na área de Ciencias Sociais e o premio Fervenzas Literarias ao mellor libro de ensaio co seu traballo Amigos e Sodomitas, a configuración da homosexualidade na Idade Media. Unha obra que explica como entre os séculos XI e XIV se configurou o pecado de delito de sodomía inexistente nos 1000 primeiros anos de historia do cristianismo e que chegou a ser calificado como a mellor síntese publicada ata data en lingua galega, á vez que unha das achegas máis interesantes sobre o homoerotismo medieval en terras hispánicas. No ano 2017 defende a súa tese as relacións sexoafectivas intermasculinas e interfemeninas no trovadorismo galego, que aborda a presenza das relacións sexuais e dos vínculos de afectividade intensa entre homes ou entre mulleres nas cantigas medievais galego-portuguesas. Conta ademais con outros traballos recentes centrados nese eido, como unha cantiga lésbica amatoria no trovadorismo galego-portugués, publicada en 2020. É tamén moi coñecido polos roteiros que guiaba seguindo as pegadas LGBT medievais en Compostela. Por todo isto e máis, é todo un placer presentarvos a Carlos Callón. Agora escoitádesme, moi ben. Pois iso, obrigado tanto pola presentación como pola boa nova, efectivamente dos novos traballos que se están desenvolvendo no ámbito da pesquisa, que son moi necesarios, porque tamén continúan a ser moi cuestionados de forma priorística. Eu sempre conto así como anécdota, por exemplo, que este libro, Amigos e Sodomitas, que xa do ano 2011, tivo unha reseña no Faro de Vigo antes de ser publicado.
Iso, claro, xa di moito, non? Iso nunca antes me aconteceu con ningún libro, porque isto é imposible, a homosexualidade, non sei que, Eu respondín que esperase que o libro se publicase, que o lese, e que despois que o reseñase. Isto de facer unha reseña antes de tempo xa é bastante significativo dos problemas do campo académico. É verdade que, aínda que eu traballo normalmente máis no ámbito da idade media, no relatorio doxe non vou falar da idade media, vai ser unha panorámica por algúns elementos da diversidade LGBT, todas as letras que nos serían necesarias para falar da sexualidade humana, unha panorámica a uña de cabalo, sobre todo con clásicos da literatura galega. Xa veredes que falta algún significativo, mas tamén porque quixen determe en algún caso que é moitas veces menos escoitado, menos atendido. Michel Foucault afirmou que a historia da sexualidade viraba unha páxina decisiva no ano 1870, coa aparición do termo homosexualidade. A ousadía de pôr unha data exacta non pode ser levada moi a serio, mas tivo a forza de marcar os debates sobre o tema durante medio século. Reparemos na lóxica da súa división das augas. A homosexualidade, di el, apareceu como unha das figuras da sexualidade cando foi abatida a práctica da sodomía, pasando a unha especie de androxinía interior, un hermafroditismo da alma. O sodomita era un relapso, o homosexual, agora, é unha especie. E termino coa cita de Foucault. No entanto, o artigo médico de 1870 que Foucault considerou como punto de inflexión para falar da homosexualidade non trataba de casos que hoxe se encadrarían dentro da etiqueta homo, senón da trans. O que nos interesa aquí e agora é que o novo significante viña a sumarse a unha ampla inflación de designacións para marcar todo, subliñemos, todo o que non fose o ideal. Esta confusión terminolóxica acontece antes e despois de 1870. Por exemplo, cando Celso Emilio Ferreiro escribiu unhas coplas homófobas contra o fundador do neotrovadorismo, contra Fermín Bousabrei, na verdade eran versos que tamén xogaban cun repertorio misóxino e transfobo. Fermín, en mi pecho fraguas dudas aleves e feas, levántate las enaguas e dinos por donde meas. Todo o que non fose normativo caía no mesmo cesto. Parece que se pode identificar o eco destas coplas de Celso Emilio neste outro poema do propio Bousabrei. Para min, un dos mellores da literatura galega do século XX. Neses versos séntese a pulsión polo vivir doloroso da homofobía. Di así o poema. Se cadra, un día en ti como nun sono, mergullo meu extraña e vaga historia, que ainda estás por contar en verso antigo, Deus saben que farán dola remota. Que ollos remedarán o meu fasquío, o meu nome surtirá de cales gorxas, que verbas eu direi que non se esquesan, naqueles peitos e naquelas bocas. Que sais exemplo para seguir nalgures, vivirei nun castelo ou nunha cova, cuberto de paixóns e de desexos, peada ben para corpos, ben para pombas. Serei tirano como un rei antergo, ou triste, como un deus de fexa morta. Que veus lle botarán o meu espírito, e que feixes de luces ou de sombras. Que corazón me pintarán soberbo, e cales mañas me darán traidoras, dos beisos dos poetas moribundos, que versos sairán a miña conta. Se cadra un día en ti, como nun verse, volvo a vivir extraña e vaga historia, e a según quen che cante, e si serei, dor para santos, risa para idiotas. Fermín Bousabrei foi expulsado da xudicatura por homosexualismo, según din algunhas das actas. Eu tentei pesquisar máis sobre el, hai algúns, Claudio González Pérez conseguiu avanzar máis, a min teñenme negado o acceso a documentos dicindo que, en fin, que non se podía coñecer máis sobre o procedimento polo cal foi expulsado. En fin, Fermín Bousabrei, digo, foi expulsado da xudicatura por homosexualismo, unha navallada na cal foi chave
a man de Filgueira Valverde. Dicir o seu nome na Compostela dos anos 50 e 60 era o mesmo que dicir maricón. Sabendo isto, entendemos mellor o final do poema. Dor para santos, risa para idiotas. En fin, voltando á cuestión terminolóxica, se o sabio Foucault se confundiu, non é difícil que poidamos errar o resto. Temos que ter moito xeitiño cando nos pomos a distribuir as etiquetas. Isto hai que metelo na gaveta do lesbianismo, aquilo vai para a sesión trans, claramente bisexual, aquí só hai heterocentrismo. Freud, que se distinguiu porque sabía ler e sabía escoitar, advertía que perante a literatura a psicanálise tiña que baixar as armas. Fagámoslle un pouco de caso, tamén nisto. Andemos con xeitiño. Perante os textos, baixemos as armas e leamos neles. Daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que ten alma de muller. Pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai, de que a terei? Francisco Rodríguez avisounos xa na década de 80 de que había que voltar á fonte limpa de Rosalía. Todos, en fin, non sei, o Jordi se callar non sabe, mas é o primeiro grande poema, a primeira grande pedrada do libro Follas Novas. Pois Francisco Rodríguez avisounos xa na década de 80 de que había que voltar á fonte limpa de Rosalía, que había que lela seriamente e atreverse a non lle restar importancia ao que os seus textos nos comunicaban. A súa pesquisa sobre a autora de Follas Novas é a primeira tese doutoral LGBT da literatura galega e unha das primeiras nas literaturas peninsulares, no ano 1987. Rosalía, en fin, pregunta de que será a súa alma xa que ela non fai aquilo que se espera das que teñen alma de muller. Non recuemos perante o peso destas palabras. Que Rosalía é sensível á diversidade afectiva e de identidade de xénero podémolo ver en moitos textos seus. É incrível o inicio de El caballero de las botas azules, de 1867. Unha obra moito máis explícita que, por exemplo, calquera das que publicou Oscar Wilde décadas adiante. O prólogo da narración é un diálogo entre un hombre e unha musa. O hombre sería o autor do romance do caballero. Lembrémonos de que todo o mundo sabe pola cuberta do libro que o hombre que asinou o texto se chamaba Rosalía de Castro. Este xogo de espellos pode entenderse de moitos xeitos, con certeza, mas non debe desdeñarse. Pola súa vez, a musa deste romance descríbesenos así. Aparece unha figura elevada e esbelta, que viste larga y ceñida túnica, calza unas grandes botas de viaje y lleva chambergo. Su rostro es largo, ovalado y de una expresión ambigua. Tiene los ojos pardos, verdes y azules, y parecen igualmente dispuestos a hacer guiños picarescamente o a languidecer de amor. Un fino bozo sombrea el labio superior de su boca algo abultada, pero semejante a una granada entreabierta, mientras dos largas trenzas de cabellos le caen sobre la mórbida espalda medio desnuda. O hombre, que dialoga coa musa, perante a visión andróxina desta musa, estarrésese. Con que mi musa era un marimacho, un ser anfibio, de esos que debieran quedar para siempre en el vacío. ¡Qué abominación! Reparemos no que ven a continuación. Dinamita pura. Rosalía, avanzada no feminismo, no patriotismo galego, no que é incrível, a propósito é de Rosalía sempre que se, non, está subliñando sempre a parte feminista, que hai que subliñar, que hai moitos aspectos, mas a Rosalía, a claridade coa que defende o patriotismo galego, parece que é o que queima máis agora mesmo na academia, que é sorprendente, mas é sorprendente o nivel que ten nese momento, moito máis avanzado que até onde eu coñezo mesmo nas literatura catalá e vasca do seu momento, non? A hora de mesmo de negar a españolidade. Pobre Galicia, non debes chamarte nunca español, en fin. Dinamita pura. Rosalía, avanzada no feminismo, no patriotismo galego, no artellamento dunha literatura propia en tantas cousas, é tamén unha pioneira sorprendente na defensa das consideradas como desviacións sexuais, de desexo ou de identidade. Consideradas, ollo, pois con Jacqueline Miller, lembramos que non hai máis sexualidade que a desviada.
A excelsa musa, que acaba de ser rebaixada á condición de abominación, de marimacho, de anfibio, contesta: todo lo que ha sido hecho es bueno, hombre eminente. A abominación, o marimacho, o anfibio, son vos. Estamos en 1867, 3 anos antes daquela data que dicía Foucault. A consecuencia na comunidade de ser identificável como encarnación destes insultos é a morte civil. O diálogo continúa. Di o hombre: todo menos tú, un ser semejante nunca podrá ser bueno. E responde a musa: tendrá su contra e su pro, como todas las cosas. Mais para a frente, Rosalía, na voz da musa, explícanos o que é a sexualidade como non o facía ningún tratado do seu tempo. Mi primer origen ha sido esa cosa que nos explica. Engendróme la duda e parióme el deseo. Que pena que Freud non lese a Rosalía. A mesma autora publica algúns textos lésbicos tan claros, tan nítidos, tan indiscutíveis, que mesmo sorprende que a maioría da crítica contemporánea pase por eles sen se deter. Teño avanzado un libro en que espero contribuir a que este tipo de situacións deixen de acontecer. Penso que non me engano se digo que todas as persoas na sala, menos Jordi, lemos os cantares gallegos, e cadra líchelo, non sei se... E penso que as persoas que estean por streaming, menos un amigo brasileiro, que sei que nos está vendo, o resto lerían cantares gallegos, non? Todo o mundo aquí, nas escolas galegas, todo o mundo lee os cantares, en terceiro da ESO, en primeiro de bacharelato, ou no que estudamos nós, que os que estamos... Bom, hai algunha persoa máis nova. En fin, os cantares gallegos, que é un fundamental punto de inflexión para a nosa literatura, para a nosa cultura, e en xeral para a Galiza como nación. E aí está este poema, á vista de todos e de todas. Di así: miña santa Margarida, con quen tei de comparare? Como a ti non vin ningunha, nin na terra nin no mare. Como a ti, santa bendita, tan garrida e tan preciosa, nin brillou ningunha estrela, nin se abriu ningunha rosa. Nin luceiro, nin diamante, nin luiña transparente, luz verteu máis cariñosa que o teu rostro relucente. Nin as flores do xilmendro, nin a rosa purpurina, nin as neves da montaña, nin fulgor da mañanciña, nin alegre sol dourado, nin corrente d'auga pura, miña santa Margarida, che asemella en fermosura. Con quen tei de comparare, miña santa Margarida, se ti fuche ángel de amor e polos ánxes escollida. Só a virxe máis fermosa, que és ti, bendita santa, e o teu rostro pelegrino, o temido demo espanta. Até aquí, claro, estades a pensar que me paso. Este tamén, como vemos, un poema, non? Que fala dunha santa, non sei que é un poema dedicado á beleza, non fica clara a voz lírica. Ben, continuemos. De ti vivo namorada. En ti penso con fervore. Que eu ben sei que che contenta este puro e santo amore. Quen puidera xunta a ti vivir segura, manantial de mel derrama, pura fonte de ternura. Onde a ti, lonxe do mundo, tan feliz me acobexara, quen xamais ao prazer vano este meu mirar tornara. Que no monte onde ti moras, tan bon aire se respira, que o que máis do mundo foxe, solo alí por Dios suspira. E despois vai a cantiga popular que Rosalía di glosar como é o xeito de todo este revolucionario libro. Miña santa Margarida, miña Margarida santa, tedes a casa no monte onde o paxariño canta. Mas isto xa fai moitas veces Rosalía, colle unha cantiga popular que parece inocua para pasar despois todo un contido que lle dá totalmente a volta. Se en troca de ser Santa Margarida fose San Cucufate ou San Fildispinto, ese manantial que mel derrama, a ver esa metáfora, a ver o que significará, non? Esa obsesión, esa declaración de estar namorada, o eu lírico é claramente feminino, serían rapidamente vinculadas co xeitiño mundano da religiosidade popular,
que Rosalía de Castro soubo tamén transmitir noutras composicións. Non é difícil comprender tampouco a metáfora do prazer vano, moito máis se a colocarmos en diálogo con outros poemas e outras narracións da mesma escritora. A musa, que aparece noutra obra rosaliana que vimos antes, El caballero de las botas azules, esa musa, digo, é chamada de marimacho. Un sinónimo de marimacho é maroutallo. Para Eladio Rodríguez, un grande dicionarista galego, dícese de la mujer desgarbada, corpulenta e desaliñada. Ramón Otero Pedrallo publicou un conto con ese título. Da figura protagonista non temos máis nome que o seu alcume. A descripción física vai no mesmo sentido, sempre co xenio léxico incrível do de Trasalba. Di así. Xa aviso, claro, que está escrito por Otero, por tanto, isto hai que lelo con dicionario ao lado, a ver, non quero ser... quero animar tamén a que se lea Otero, mas é verdade que algúns textos teñen a súa complicación, non? O maroutallo era unha moza xa refeita, corpo dificultoso, como traballado con machada cega no tronco torto dunha carballa vellota, fasiana acarapolada, disformes mans e pés, pelo áspero e da cor da barbela do millo, voz roufeña, alento de caldoubada vigueira, camiñar de home longo e bimbastrón, forzas de boi para turrar dun carro afundido na lama, parolar como pedrazo nos vidros, insado de xuramentos de xente de tralla. Polo demais, traballadora como mellor xornaleiro. Tiña que madrugar o home que quixera adiantar na angueira de Balirar de Ester cun cortello, e ata na rosa do Toxo Arnau ben logo chegaba o remate da súa sorte. O maroutallo non se axeita ao que se esperaba, por tanto. Era unha muller con ademáns masculinos, traballos masculinos, voz masculina e cun alcume en masculino. Ía ao bar, esa antiga porta de vidro, sentaba cos homes na misa, e cando se espera que da súa boca saia un canto feminino, o que se ouve é un desafinamento rouco. Hai unha paréntese na narración en que é percibida pola súa comunidade como feminina, após ter relacións sexuais cun home. A partir de aí, Otero trásanos o desencadear da psicose no maroutallo e os seus delirios de amor e de gravidez. Desa irrupción que foi o acto sexual, tan traumático que inmediatamente foi esquecido e sublimado, vanse derivar unha serie de certezas que lle permiten consentirse o seu propio xeito de estar no mundo, sen que no resto da súa vida asombrase xa a súa feialdade e bruto feitío. Hai un coñecido refrán que di que se non é boi, é vaca. Mas o maroutallo ou a musa saben que non é verdade. Tamén o sabía Ángel Fole, que titulou un dos contos da néboa como coa pregunta «Egua ou cabalo?». Nel, un grupo de persoas debaten con vehemencia se ese animal representado nun cadro é macho ou femia. Un pequeno tremor de terra é o que fornece a resposta. Paf! O cadro caíu no chan. Fun eu o que lle botou a man. Tócame a min revelar o segredo deste cadro. Non é egua nin cabalo, senón que é egua e tamén cabalo. A táboa está pintada polos dous lados, ten dereito e tamén rivés. Por un lado é egua, por outro, cabalo. Mesmamente son igualiños. O Raúl dixo, como falando para el mesmo: se unha táboa pintada en dobre deu tanto que cavilar e disputar, que non dará unha consciencia dobre? O Rocha sentenciou xugando no seu charuto, pois o mundo está ateigado de consciencias dobres. Ista debe ser a moralexa de tal historia da pintura de Prego de Oliver, da que tanto se discute en todo Lugo. Isto é dentro dos contos da néboa, que seguramente moitas persoas tamén xa lestes e desfrutastes. Hai que ler a Fole. Tamén está lonxe dos binarismos o xeito en que aparece moitas veces a sexualidade na literatura tradicional galega. Os cregos que fican grávidos após se deitaren con outros varóns, as mulleres que poden desenvolver un pene tras seren vítimas da violencia de xénero, os xastres que non se recoñecen como homes, etc.
Por exemplo, imos ben de tempo, verdade? Sí. Por exemplo, este contiño. Unha vez era un cura que tiña moitísima barriga e foi ao médico. Dixolle ao médico que tiña un quiste moi grande que se tiña que operar. Puxéronlle o día e cando deitaron na mesa de operacións, o cura dixolle ao médico: despois da operación quero que me amosen o que tiña dentro. Sí, padre, non se preocupe. E nisto chegou ao mesmo hospital unha muller solteira que ia dar a luz e non tiña medios con que sacar adiante a criatura. Entón os médicos pensaron: pois é mellor que operemos o cura e como el non sabe o que ten dentro, dixímoslle que tiña un neno. Cando o crego espertou da operación, o médico presentoulle un neno. Isto é o que tiña vostede, padre, un neno. O cura quedou moi sorprendido, pero lembrou que había pouco tempo tivera bromas cun frade, e o outro déralle por cova. E pensou, a propósito, a expresión por cova aparece tamén en varios relatorios da Inquisición, que é curioso, en fin, e déralle por cova. E pensou, mira o demo como traballa. Entón dixolle ao médico, ai, por Deus, que ninguén saiba nada, que isto é unha vergoña moi grande. Ollen a ver se hai por aí unha señora que o críe, que eu helle pagar o que faga falta e os estudos do neno. E o médico trouxolle a mai do cativo. E a mai tratou co cura as condicións da crianza. O neno foi medrando coa mai e sabía que todos os meses o seu pai lle mandaba o diñeiro que facía falta para os seus estudos. Entón, un día dixolle a mai, eu quería coñecer a meu pai. Pois o teu pai é cho crego de tal parroquia, escríbelle a ver o que che di. E escribiulle. O cura mandoulle vir velo nas vacacións. Cando chegou, o rapaz deulle ao cura unha aperta moi grande. Ai, meu pai, que vontade tiña eu de o coñecer. Non, meu fillo, non. Eu non son teu pai. Son algo pior. Son tua mai. En fin. Nas nosas coplas tradicionais podemos achar ás veces a sorpresa pola diversidade sexual, como nestes versos. A colán na cima daquel souto hai un vello mexando por outro. Eu, como nunca tal vin, erguín a perna e mexei por min. A escatoloxía e o sexo son inconfundíveis moitas veces na transmisión da literatura popular. Outra cousa é que se tenda a separalos nalgúnas edicións. Entre os textos populares que se achegan aos desvíos, un dos meus favoritos é este, recollido por Avelino Pousantelo e editado por Ricardo Carballo Calero. Ía un xastre para a casa coa súa cadela, e había un rapace que querían tratar un traxe con el, mas non sabían como se chamaba, e gritáronlle: «Home do can! Home do can!» Mas el non contestou, e dixolle a cadela: «Anda, cadeliña, anda, anda, carabilousán, que nin os xastres son homes, nin a cadela checan». A min isto lembrame tamén, lembrame aquela vez que a Eduardo Blanco Amor, xa velliño, en Ourense lle gritaron «Maricón!» E el deu a volta e dixo «Envexoso». Este orgullo explícito tamén está en composicións populares como esta que podemos ouvir agora musicada. Espera, aí vai. Ai, chingala, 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 ai, chingala, chingala, cha. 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 En fin, cancións que seguramente escoitamos moitas veces agora e que cantamos algunha que outra... Ai, non, de novo non. E cantamos seguramente algunha que outra vez en momentos propicios. En fin, xa vemos que o fillo Piepe non ten problemas en ir coser á tenda,
en preparar un calzón especial para o señor Abade, cun botón, non sei se escoitastes, colocado nun lugar estratégico para cando faga falta. En fin, tamén hai refraneiro que nos advirte contra todas estas desviacións, que reclama que todo vaya polo seu rego, mas que ao mesmo tempo mostra que o mundo é máis diverso. Os armarios agochan e exhiben. Por exemplo, de home maricas e de muller cabalón, líbranos, Señor. Cabalón é sinónimo de marimacho, de maroutallo. Outras historias da nosa literatura popular son máis optimistas, máis alegres, que as que contei antes. O do fillo Pepe é bastante alegre. Por exemplo, aquelas que falan de manfloritos, persoas cuxo único trazo fantástico é que poden presentarse en diferentes ocasións como mulleres ou como homes. Por exemplo, este conto do Valadouro. Unha tarde de inverno, estaba unha nena de Recaré na cosiña coa mai, cando pasou por ali Fermín da Gaita, que era manflorito, unhas veces home e outras muller, dependendo da lúa. Fermín tiña a barba mesta e andaba sempre vestido de negro, cuns pantalóns por debaixo e unha saia por riba. O caso é que aquel día sentou ao pé do lume e pediu un vaso de viño. A muller deullo e estiveron a parolar un pouco. O anoitecer dixo Fermín: «Voume, que hoxe son muller e teño medo de que se metan comigo». A muller repuxo: «Déixate de lerias, Fermín, que ti és home». «Ai, sí», dixo el, «pois mira logo». E desabotou a camisa. A muller tapoulle os ollos á filla coa mau, pois a cativa viu por entre os dedos que Fermín tiña peito de muller. De ali a un tempo, sen dobrao, estaba a nena a lindar as vacas na albariña cando viu a Fermín espido ao sol. E aquel día era home. Manflorito ou manflorita deriva de hermafrodita. Tamén na Galiza se ten registrado a crenza de que se pode mudar o sexo biolóxico se se conseguir pasar por riba ou por baixo do arco da vella, ou se urinar cara a ele, sempre está afastado, mas pasar por riba parece que require unha maior logística que pasar por baixo, non? É unha linda casualidade que o arco da vella, que representa a diversidade LGTB no mundo desde hai unhas décadas, vivise en nós, desde moito antes, co mesmo espírito. Eu canto moi mal. Tan mal como din que cantaba o Maroutallo, mas non me resisto a terminar estes minutos sen entoar aquilo de Somewhere over the rainbow skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Obrigado. Bueno, eu quería, antes de nada, felicitar a Carlos porque penso que teño escoitado moitas conferencias na miña vida, foi preciosa. Creo que agora temos tempo para preguntas, se alguén quere preguntar ou comentar algo. Penso que quedaron un pouco xoqueadas tamén. Si, hai moitas figuras das que non falamos, da literatura medieval non falamos tampouco, sobre iso, pois, espero publicar a tese con algunhas variacións axiña, que tamén aí é curioso as manipulacións que hai a diferenza que de algúns cancioneiros, como aparecen algúns textos e como se modifican, e despois, claro, xa sabedes que hai algunhas figuras como Blanco Amor, da que non tratamos, en fin, hai moitas figuras, ou de literatura contemporánea, claro, hai moitas cousas que fican por fora, mas o que sí tamén é curioso como moitas veces se xuntan varios preconceitos ao mesmo tempo, e moitas veces non coñecemos a importancia da nosa do que temos tan próximo, do que nós como colectividade, como comunidade non social criamos. Por exemplo, no tema da Idade Media, é curioso que a metade dos textos sobre lesbianismo que conservamos de toda a Europa medieval están escritos en galego. Non conservamos moitos en xeral, iso tamén é verdade, mas que a metade estexan escritos en galego é incrível, non? Que dos poucos poemas amatorios que hai que estexan en galego, non sei, que aí hai moitas cousas, e ademais o que dicías da rede de pesquisas, que
pois é moito mellor para podermos ir coñecendo novas cousas. Sí, porque a verdade é que é necesario. Sí, pero para se callar para os que estexan por streaming. Grazas, Carlos, fixéchenos, como sempre, divertir, pasalo ben e aprender moitas cousas, non? Pero, bueno, eu quería preguntarche, pensas que agora, xa no tempo que estamos na literatura galega, e no mundo editorial galego, reflicte xa, digamos, a evolución que se veu dando na naturalización, aceptación das diferentes opcións sexuais, xenéricas, como se queira dicir, pensas que ten mudado suficientemente ou que está habendo límites e barreiras? Claro, eu non podo responder totalmente a esta cuestión. Eu creo que en todas as épocas pois hai esa presenza na literatura galega como noutras literaturas, iso non... e mesmo noutras literaturas hai moito tamén por descubrir. Eu que si podo ver, claro, pois que hai obras moi interesantes, as propias obras de Eva Mexuto, non, que están aí tendo unha grande acollida nos institutos, nos clubes de leitura, entre outros textos. Entón eu vexo que hai esa presenza, existe, e que por parte de mediadores e mediadoras culturais hai ese interese por achegar estas obras ao público, é moi positivo. Outra cousa, que haxa problemas para publicar tamén algunhas obras, iso tamén acontece. Hai anos algunhas persoas tiñan medo de, mesmo en premios de poesía, que dicían que se eran moi explícitos mostrando sexa o desexo lésbico, xa o desexo gay, que poderían ter problemas. Mas iso tamén era non sei se iso de verdade acontecía ou se facía parte do preconceito da propia persoa sobre os problemas cos que se podía encontrar, porque a verdade é que iso, que sí que existe unha ampla oferta. Entón, creo que existen problemas, mas que se vai acompasando, e que desde logo hai un interese por parte dos mediadores. Aí a propia Eva, se callar, pode falar mellor da súa experiencia como escritora. Sí, é que quería comentar por alusión que, bueno, con Marcos Ceibe fixemos esta semana un encontro lector a partir de 22 segundos e non vexas como anda a Vox co tema. Quero dicir que colleron o cartel, puxérono, etiquetarono nas redes e despois ata decían que o cartel que era como, bueno, que era un peito, que era un corpo desnudo con piercing. Quero dicir que era un cartel tal, e era a portada do libro. Quero dicir, nin sequera tal, pero que para min está a ser bastante curioso porque o libro foi publicado hai como 5 anos, Eric e máis eu tamén estivemos en centros e foi ben, pero agora mesmo estamos vendo unha reacción así un tanto alucinante. Quero dicir, igual é que non se decataran que estaba o libro, que hai outros libros que tratan, hai libros que tratan esa temática, se callar é agora que abriron os ollos, pero que están, agora mesmo, están con ese obxectivo, están con ese obxectivo do que se chama a ideología de género, e mirando que pasa agora, que hai libros que tratan este tema, non? E que ademais teñen a desvergonza de meterse nos institutos, coa rapazada que hai menores, e que os infantes teñen que tal. Entón, bueno, pois eu sentín sempre os centros de ensino como un espazo de seguranza, non? E as bibliotecas como un espazo de liberdade, pero, bueno, aí estamos niso, A ver, sabemos que son pocos, pero están aí e están amplificando. Sí, bueno, digo porque isto é destes días, sí, bastante alucinante. Poden ocupar a xiña lugares de poder aínda máis importantes. Mais os teus livros, por exemplo, claro, eu sí que non, como escritor até o momento, publiquei ensaio, é verdade que Amigos e Sodomitas o que aconteceu foi que tivo, como os comentaba, unha reseña antes de ser publicado, e despois poesía. Sí que é verdade que en algunha reseña da poesía pois había algunha referencia así curiosa, mas non... claro, no teu caso como narradora e ademais para un público no cal é máis importante, sí que os teus libros, por exemplo, sí que teñen acollida de calquera xeito, a pesar dos cavernícolas, non? Foi unha sorpresa porque non pensaba que tiveran, nunca pensei que tiveran tanta acollida, non? En realidad
estivemos outro día, pois a Marcos rodearon, non? Realmente, que fixeronlle que tiñan de por falar con él, por preguntarlle, por querer saber, por curiosidade, que decir, había unha entrega, un entusiasmo, isto que saes do centro e saes feliz porque o que fixeches ese día aí, sabes que foi sementar e que hai xente que bueno, que o necesitaba e que está buscando, ¿no? Ese espazo. E saímos aí de subidón total e miras, bomba. Pero que bueno, que ese espazo está aí, a necesidade, a vontade, ao entusiasmo, pero que a outra parte que está aí, xa te digo, onde estaba o cartel, que ademais tiña como estaba a portada do libro, despois unha bandeira, non, ni siquiera unha bandeira, unhas cores, pois a bandeira de España ao lado. Quero dicir que terá que ver, non? Sí. Bueno, que isto está pasando tamén, que se está metendo nos institutos, entón, bueno, creo que temos que ter os ollos ben abertos, ellas ben abertas e bueno, estar preparadas. Sí. Depois, claro, eu sí que vexo que existe esa diversidade, que existen eses produtos, se cada tiña que haber máis aínda para o público máis pequeniño, verdade? Que aínda que hai algún, se houve algunhas propostas importantes, pois máis non é algo específico do caso galego, acontece en xeral iso, e despois valorizarmos en xeral, a min preocupame moito, non son nos clásicos, senón tamén nos anos 70, nos anos 80, nos anos 90, non? Hai diferentes figuras que achegaron as súas obras ou que existiron, aínda que non fosen literatos e literatas, e a min preocúpame que iso non chegue despois aos libros de texto, non? Nos libros de texto de literatura galega acontece, non? Que mesmo Blanco Amor ás veces parece que non sabes por que se foi. Non sabes por que se foi. Entón, quero dicir, na literatura española o mesmo acontece, sí que é certo que se corrixiu no caso de Lorca en moitos casos, mas aínda fican manuais que non entendes a Lorca se o lees. Nos libros de historia, mas claro, nos libros de historia non é só a cuestión LGTB, é que as mulleres parece que non existiron, parece que nos reproducimos por, non sei, partíndonos, cortabas un dedo, e de home a home, pois así. Entón a mí iso sí que me preocupa moito, porque existir sempre existiu, non? Mas, no entanto, non se transmite nas escolas. Eu creo que ese tiña que ser un cabalo de batalla importante para os colectivos, conseguir que iso figure. O que existiu, que non se exaxere nada, que a veces preséntanos como non, o que existiu, que se conte, non? Que se, por exemplo, para Isabel de Castela, que tanto falamos dela, non? Por todo o dano que supuxo a doma e castración do Reino de Galiza, ela chega a raíña acusando a que era a raíña lexítima que apostaba pola que apoiaba o bando galego porque o seu pai sería sodomita. Era unha cuestión fundamental na discusión política. Pois contar iso polo menos non estaba mal, é unha liña, non? Cal era o argumento que utilizaba ela para a conquista e para ser raíña sen que lle tocase ser. Eu quería comentar que eu creo que temos que contar as nosas historias, que, por exemplo, na literatura juvenil, na literatura infantil, creo que as persoas que estamos fora das marxes, que temos inquedanzas que nos gusta contar, ou que o mellor hai xente que ten máis pudor, pero creo que temos que ocupar, invadir ou polo menos estar nese espazo, non? Que estean as nosas historias, as nosas vivencias, as nosas ficcións, as nosas arelas, os nosos soños, non? Entón eu fago aquí para a xente que está e para a xente que nos escoitará e a xente que lle gusta escribir e a xente que se anime e que bueno, que creo que é importante, non? Que sacar as nosas vivencias, as nosas historias, porque a historia contada desde a mesma perspectiva sigue e está nunha porcentaxe altísima, que eu, que María Reimóndez, ou que haxa agora Né Barros, non? Que acaba de publicar un libro que é felicísima, non? De que el conte en primeira persoa a súa voz. Pero creo que temos que estar aí, que temos que contarnos, porque cando nos contamos, estamos contando a historia de moitos nenos e nenas, de moitas crianzas que se van ver reflectidos nestas historias, non? Entón, bueno, creo que ese imaginario dentro do mundo da literatura infantil e juvenil é moi necesario, non? E moi necesario, además, penso que o contemos nós, non? Non é que non o podan contar tamén as outras persoas, pero creo que a xente que teñen que danza, que lle apeteza
hai moitas editoras, hai moito espazo para contar a historia, eta certames literarios, e eu creo que a ficción, a literatura ten que servir tamén para que nos esteamos aí. Entón, bueno, a xente daqui que lle apeteza, pois eu animaría a perder o pudor, que a veces moito, ai, o que fago seguro que non vale, que está ben, perder o pudor e conquistar tamén esas historias. Sí, Jordi, pedigo... Muchas gracias. Como has hecho un gallego tan gallego, pues no he entendido muchas de los poemas que has recitado. Yo quería hacer algunas aportaciones. La primera es pesimista, es decir, la última encuesta de hace unos años sobre hábitos culturales en el Estado español decía que un 46% de la población nunca había entrado ni en un museo ni en una biblioteca. A mí me parece que, como ayer decía, la técnica va tan rápido que no podemos hacer una reflexión ética de los medios que nos proporciona la técnica, y que Internet nos inunda por todos lados y nos confunde o nos dificulta poder elegir o escoger aquello que nos pueda interesar. Claro, a mí de pequeño me enseñaron el cantar del mío Cid, que de todas maneras luego resultó que el Cid campeador, que es un mito de un soldado o de un guerrero que se vendía a un reino árabe o a un reino cristiano según el que mejor le pagaba, y que todo lo demás pues ya lo vimos en la película de Charlton Heston y Sofía Loren, ¿no? Yo quería contar una mini anécdota, no tanto de literatura, sino de algo más que está llegando masivamente, o que en su momento llegó masivamente. Un día en una entrevista de radio me dijeron, bueno, ¿qué canción quieres que pongamos? No pedí Over the Rainbow, que tiene su historia, pedí una un poco más reciente, que era Mujer contra Mujer de Mecano. Y entonces la periodista me dijo, carambas, ahora entiendo, porque cuando íbamos de excursión con las monjitas empezábamos a cantar esa canción y no nos dejaban, las monjitas no nos dejaban cantar Mujer contra Mujer y no lo entendíamos. Ahora me doy cuenta, ¿no? Canciones así, como Mujer contra Mujer, que fue un éxito internacional, quieras que no, bueno, a mí me pareció un éxito excelente por todo lo que transmite. Aparte de otros artistas del mundo pop y del fenómeno musical, que es un fenómeno de masas. Y la salida del armario, por ejemplo, de Ricky Martin, o muchos temas de Queen y Freddie Mercury. Es decir, estamos en una sociedad tan hipercomunicada que el cultivar la literatura clásica no deja de... queda como marginado, nos guste o no, pues por digamos, el peso de toda la industria, la mercadotecnia de la música moderna, y por tanto es de agradecer pues que hay artistas pues que rompan la norma y canten y saquen canciones que al menos te hagan reflexionar, porque es muy fuerte ver 200.000 personas coreando Mujer contra Mujer, porque bueno, pues Mujer contra Mujer dice lo que dice, y también en francés y en las lenguas en las que se tradujo. Yo creo que en la gran tragedia de la literatura, de la cultura clásica, fue la destrucción que ocasionaron los primeros cristianos en el siglo IV. Y entonces quiero recomendaros un libro que se llama La Edad de la Penumbra, de Catherine Nixey, pero bueno, con el nombre La Edad de la Penumbra, está en editorial Taurus. Es un libro genial
el mejor de 2017, que así lo consideró la BBC, New York Times, The Guardian, The Times, etc. Yo lo he leído, de vez en cuando lo regalo, porque entra muy bien, es muy fácil de entender y es que se te ponen los pelos de punta, aunque yo los llevé así cortitos, pero es terrible cómo los primeros cristianos destruyeron la cultura clásica y cómo sabemos de obras de teatro, comedias y tragedias que sabemos que existieron, pero no han aparecido. ¿Por qué? Porque toda la cultura clásica pasó por la censura de los monasterios de la Edad Media. Y bueno, pues cortaron lo que les pareció hasta que más tarde, no sé si ayer lo dije, cuando se descubrieron las ruinas de Pompeya, hubo un escándalo, en fin, porque claro, ahí salía lo que se escondió de lo que fue la civilización grecorromana. Yo recomiendo este libro, La Edad de la Penumbra, en editorial Taurus, que entra muy bien, es sencillo y te explica cómo se destruyó la cultura clásica y se impusieron sobre las tradiciones paganas, pues las tradiciones católicas del momento. Sí, y eso, mujer contra mujer, me encanta, y el RuPaul y aquellas que cantan Están lloviendo hombres, en fin, hay toda una música que está muy bien, porque llegó la gente joven de mi generación, pero siguen saliendo otros, y en los medios de comunicación de masas hay que ponernos allá, porque es que si no, en fin, mandan, ¿no? Y entonces, ya que eso es muy importante, pues hay que estar también. Sí, eu concordo coa recomendación dese libro, A Idade das Tebras, está en galego do sul, podemos lelo tamén. Sí, concordo, e ademais que debería transmitir algo que todos os historiadores e historiadoras desta época histórica non poden negar, e que, no entanto, tamén ten dificultades para entrar nos libros de texto. E sen esa destrusión é moi difícil entender o devir da cultura occidental, non hai dúbida. Eu, sobre mujer contra mujer, parece unha canción tamén moi especial para entender eu cando teño que explicar así a historia da sexualidade, como a mudanza, por exemplo, cando falo da Idade Media, porque cousas, quero dizer, está a sodomía na Idade Media, mas como sabemos desde Boswell, verdade, está tamén a esa observación do amor entre homes. Por que iso podía ser comprendido sen problema? Eu sempre poño a partir do exemplo da canción Mujer contra mujer, todas a sabemos, non? Nada tienen de especial dos mujeres que se dan la mano. Perdón? Nos anos 80. A día de hoxe teñen de especial. Nos anos 80, nos anos 90, víamos a mulleres en problema collidas da man e sabíamos que eran amigas. A día de hoxe, case non se ven amigas collidas da man. É moi extraño. Porque agora sí que está connotado, se dúas mulleres van collidas da man, como lésbicas. Iso creo que polo menos dá para reflexionar, non? De que rápido cambian algunhas cousas se nos decatarmos diso. Obrigado.